De novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e benvida á presidenta da cooperativa, unha das cooperativas máis importantes da de Rías Baixas, pero neste caso a cooperativa Condes de Albarei, a que pertenece, na que está incluída Pazo de Ballón. Dolores Calvo, moi boa noite, benvida, moitas gracias por asistir a esta entrevista no programa Falemos. Moitas gracias a vos, un placer. Bueno, que supón? Non sei como empezar esta entrevista, pero a de Rías Baixas, no seu nacemento no ano 88, nacen as principales cooperativas e unha delas que nace é Condes de Albarei. Hai 38 anos, este sector que vemos hoxe non existía, houbo que facelo, construílo. Que recordos lle veñen daquelo e que recorda dos primeiros pasos da cooperativa? A ver, temos toda a razón, non ten nada que ver case o que había 38 anos con hoxe, non? O que si había era moitísima ilusión por parte dos socios fundadores. Eu creo que había, ademais, moita iniciativa, valentía, porque, bueno, era todo novo. Agora xa sabemos como se funciona, pero claro, naquel momento era un risco, pero eu creo que acertaron de pleno, non? A diferencia son abismales, pero basicamente na maneira de facer as cousas, non? A formación que se foi dando tanto a nivel viticultura como a nivel de todos os procesos dentro da adega fixo que o sector adquirise profesionalidade e que, claro, hoxe as accións que se levan a cabo, pois, en todos os sentidos, a mí me ven a cabeza, pois, o ver a algunha persoa semi-disfrazada, pero cuberta de azul, porque daba o cobre e sin ningún tipo de protección, ou comendo unha mazán. Entón, desde eso a que ver hoxe que os viticultores se protexen, pero tamén de pasar daqueles procesos e esos produtos que che daban a hoxe facer un estudio moi profundo para intentar que os produtos sexan cada vez máis biolóxicos ou menos químicos, o cuidado que se pon na terra, o cuidado que se pon, e desde logo, en todo o proceso de elaboración, as tecnoloxías axudan, evidentemente, e despois tamén, se traballou moito a nivel de calidade, pero indudablemente quen puxo as bases foron eles, se non deran o paso, e ademais o fixeron con unha idea moi clara. Non actuaron ao contrario que noutras zonas de España, por exemplo. As cooperativas aquí non naceron en ningún momento como simples produtores, sino que se naceu coa filosofía xa de producir, de elaborar e de comercializar. E iso que tamén a esta DO lle foi permitindo ter o valor engadido que ten, senón non sería viable. É que non había viñas, non había cepas plantadas hai 38 anos. Había outras castes, outras variedades. Porque se pasou de a colleita de viñas para uso doméstico, para consumo particular nas casas, a entregar as uvas á bodega, as adegas, as cooperativas, porque así era, digamos, que a maneira de poñer un sector en funcionamento. É que senón non sería viable. Claro, unha revolución agraria das máis importantes e das máis modernas de España, donde a muller, dende o principio, ten un papel importantísimo. A ver, a muller aquí en Galicia sempre estivo.
no campo, non como noutras zonas, vale? Sempre foi activa, sempre participou, desde logo na viña estivo sempre. Que pasa? Que agora, bueno, pois se intenta abarcar outros espazos tamén, non? Claro. Evidentemente, hai no mundo do viño hoxe, eu creo que ningún posto, que sendo un sector tradicionalmente moi masculinizado, non hai ningún posto que non ocupe unha muller, non? E sobre todo, basicamente, naqueles que requiren unha formación técnica universitaria. Temos enólogas, temos comerciales. A primeira presidenta do sector foi unha muller, Sí, pero aí vimos un pouco máis lentos. Aí temos deberes pendentes que resolver, que era un pouco o que iba a dicir. Efectivamente, sí que se foi progresando, pero a mí me gustaría que... Sí, nos postos directivos todavía falta un porcentaxe. Que nos postos onde se toma decisións, claro, nos consellos reitores, nos lugares, onde se toman as decisións, eu creo que aí que máis no tema social, non? De socias, sí, representamos casi un 45%, pero despois nos consellos reitores non estamos representadas así. Entón, bueno, eso seguiremos traballando nesa línea, seguiremos traballando. A bodega Condes de Albarei nace no ano 88, fai 38 anos. Vostede entra como socia no 92. Sí. Bueno, fai 34 anos. Pero xa dende o 2006, é dicir, fai 20 anos, vostede entrou como vogal no Consello Reitor de Condes de Albarei, non? Tantos? Sí, eu creo que sí. Bueno. Sí, me temo que sí, que caga la 20. Eu casi non notei pasar, pero, bueno, claro. O calendario parece que os conto. E fai 12 anos, en maio do 14, dende maio do ano 2014, é vostede presidenta de Condes de Albarei. Que aporta unha cooperativa, máis que facer viño bo, máis que darlle cabida, dende o punto de vista social, económico, compra aquí, dalle economía aquí aos socios? Estamos falando de 400 socios cooperativistas, máis ou menos. Sí, máis ou menos. En números redondos, para a audiencia, 400 socios. Sí, porque como además estamos abertos... Claro, dende o punto de vista eso, pero a formación que dá unha cooperativa dende o punto de vista dos tratamentos fitosanitarios, da viticultura, da compra de produtos, etcétera, etcétera. Me gustaría que entrara por aí, porque, bueno, vostede tamén estuvo dentro de AGACA, da Asociación Galega de Cooperativas Agrarias, e a importancia e o peso que teñen as cooperativas aquí en Galicia dende o punto de vista social e económico, non? Home, as cooperativas como empresa de economía social son fundamentales ali onde estén instaladas, non? Eu creo, e aquí nas Rías Baixas, pois, creo que somos dinamizadores económicos, non? Vertebradores do territorio tamén. Hai que pensar que se unha cooperativa, e máis se hai máis, e as cousas medianamente nos van ben, os beneficios non repercuten só nos nosos socios, non? Repercuten en toda a comarca. Pois, como decía, eu vou a consumir donde vivo, vou a ir ao supermercado, comprar unha tenda, contratar o albanel, etcétera, etcétera. Entón, non só con eso, as cooperativas estamos apostando algunhas moi fortemente polo enoturismo. Cando aquí veñen visitantes de toda España, Europa, de todos os países e de todos os continentes, non veñen só a visitar unha adega, pernoctan, gastan, consumen e, ademais, donde van espallando. Si os tratamos ben, si van contentos, estamos xerando, e iso acaba xerando unhas sinerxias que eu creo que son imprescindibles. Se aos neses momentos lle faltaran as cooperativas de viño, e algunha máis que non de viño, creo que a economía global se resentiría moito, non? Despois, a cooperativa como tal,
eu como socia, que quero da miña cooperativa? Hombre, quero que me pague ben a uva, lógico, como todo, e pagama ben, o sea, que non teño queixa. Quero ter unha serie de servicios, non? De asesoramento, e o temos, perfecto, creo que todas as cooperativas temos bons profesionales que nos van orientando, asesorando, e temos outros servicios, pois, no caso, por exemplo, de Condes de Albarei, que é importante, nos formamos parte de unha cooperativa de segundo grado que é del Ágoro, que é unha central de compras, entón, bueno, pois, calquer suministro, sean fertilizantes, sean fitosanitarios, pois esos obtemos a un precio ventaxoso. Pois ventaxoso. Claro. E, bueno, e me consta en Condes de Albarei, ademais, ainda temos outra ventaxa máis, que os produtos que agora como socia estou aplicando non os vou a pagar ata que cobre a colleita de 2006, que eso creo que só lo facemos nós, non? Pero, bueno, quen di eso, di outra das cousas que sempre desde o Consello Reitor e desde a Dirección Técnica apostamos pola formación. Formación para o viticultor, para a viticultora, pero non solamente formación profesional, digamos, non? O sea, evidentemente, cursos, porque hai que non solamente enseñar e formar, creo que hai que transmitir tamén e concienciar, non? Entón, estamos en un momento que temos que ser sostibles, temos que ser respetuosos co medio, temos que coidar da terra, porque somos os primeiros interesados. Se nos falta a terra, se nos falla, pois pouco tenemos que facer. Entón, pois incluso a semana pasada tivemos pois unha charla da man de Del Ágoro e da unha casa comercial, pois das características de produtos que son biolóxicos, que se están dando, a maioría xos estamos utilizando, a veces pois hai que compaxinar un pouco con químicos, pero cada día se traballa máis. Por iso tamén ás veces cando a xente comenta que están continuamente, e que os produtos cada vez son menos agresivos, deixan menos pegada, e por tanto teñen un período máis curto de eficacia, de protección, non? Pero desde logo se intenta traballar nese sentido. E o que decía, aparte de eso, pois facemos cantidad de actividades que van dirixidas pois a captar tamén aos xóvenes, dirixidas a que a muller... Preocupa o relevo xeracional? No mundo do viño non tanto, non? Bueno, preocupa, pero non de inmediato, non? Estamos na DO vivindo un momento bonito tamén, entón, bueno, pois se é productivo, a xuventude se anima. Tamén é verdade que agora hai máis profesionalización e, por tanto, hai máis xente que aposta por coller viñas en aluguer, pois coñecemos un pouco o territorio, non? Entón, hai moito minifundio e cada vez a xente, pois, non sei por que, imos cumplindo anos, e vaise non notando, entón, pois temos que apelar a empresas de servicios, claro. Claro, hai que ir axudando, entón, bueno, pois a xente máis xoven que ao mellor quere dedicarse en exclusiva ao viñedo, ten oportunidade de facerse con viñas, con plantacións, sin ter que facer unha inversión descomunal, non? Entón, bueno, é bo para o que mantén a súa propiedade, que mellor a ten en aluguer, e é bo para quen ten ansia de medrar. E ademais hai un factor que no mundo do viño non se traballa a corto plazo, senón se traballa para os netos, non? Non xa só para os fillos, senón para os netos, porque cando un fai unha plantación, cando se fai unha proyección, se fai a moi longo plazo. É que ten que ser así. Claro, porque o viño non é unha fábrica de tornillos ou de outra cousa. Non, incluso, pois, o mellor como produtos máis de temporada ou cousa que... Claro. Non, neste caso é máis
eu creo que tamén é a filosofía que hai que ter se te metes a formar parte dunha cooperativa, non? A cooperativa non é unha empresa na que un pode esperar pois uns rendementos extraordinarios en pouco tempo. Unha cooperativa é unha estabilidade, é unha seguranza, sabes que tes o teu produto asegurado que se vai recoller e tes, bueno, pois unha serie de ventaxas e que che ofrece outros servicios, non? E sempre te estás apoiando tamén nos demais. E cando ao mellor a ti non se vai tan ben, pero os demais, entón ese obxectivo conxunto pois é o que permite tamén que teñas forza. Ao fin e ao cabo, as cooperativas, o noso maior valor, para min, é a sociedade que o conforma, non? A capacidade de ser quen de tomar decisións conxuntas. E todos a por unha. Efectivamente, e aínda que sexamos de formas de pensar diversas e variadas, pero ter sempre claro que o obxectivo común ten que prevalecer sobre o particular, non? Entón, bueno, pois na medida en que se é capaz de traballar nesa unión, hai futuro. Hai futuro. Porque o sector, vostede dixo fai un momentiño que, bueno, vive momentos dulces, non? Os viños desde fai moitos anos están ganando todos os concursos internacionales, todas as Champions League que poder haber, facendo un símil ou unha parábola co mundo do fútbol, os campeonatos do mundo, aí están viños Rías Baixas, pero tamén hai momentos duros e hai momentos, hubo momentos de crisis. E como se sale desas crisis? Porque, por exemplo, vostede chega no 14, pero vostede pillou a crisis aquí e momentos difíciles, non? Na adega e na cooperativa, e hai que, como se un se enfrenta, como un dice, bueno, pois nesta situación o que temos que facer é sufrir, pero este é o camiño para seguir. Pois sí, sí que eran momentos difíciles, porque ademais da crise global a nos pillou con unha inversión moi considerable recén feita. Pois é iso, moito traballo, moito permanecer xuntos, ser capaces de decir, pois vamos a... Este é o camiño, temos que seguir todos por aquí. Este é a ruta e temos que ir xuntos, entramos xuntos nestos e salimos, non? E de feito, pois... Aí está o resultado. Está o resultado que sí. Pero sí que é verdad que, bueno, pois hai momentos que hai moita preocupación e ten que haber traballo, ten que haber esforzo e ten que haber unión. Se hai a unión, ao final... O colectivo gana. Sí, os socios non deixamos de ser os donos da empresa e, por tanto, tamén nos toca, pois, cando as cousas son bonitas, pois, disfrútalas e, cando non, pois, tamén arrimar o ombreiro e saber que tes tamén unha serie de persoas baixo a túa responsabilidade, moitas familias, un colectivo, moitas familias, pero familias de traballadores, clientes, e, bueno, pois iso é con esforzo, con traballo, e eu creo tamén que con moito sentidiño, creo que a prudencia e a honestidade me parece tamén un punto moi importante. Eses valores deberán de andar sempre con unha mochila, non? Sí. O que hoxe en día é un dos grandes escaparates a nivel nacional para o enoturismo, que é o Pazo de Baión, cando foi o concurso e Condes de Albarei aposta e gana sobre dous competidores moi importantes tamén, con aquela millonada que se houbo que poñer encima, era esa inversión que vostede se refería ahora neste intre, cando vostede colle, porque eso foi no 2008 e vostede colle a presidencia no 2014. Sí, o que pasa é que no 2008 aquí en Galicia non se notaba ainda a crisis. Aquí empezou a notarse no 11, no 12, 13, aí 14, aí doía. Aí apretou, sí. Chegou máis tarde, pero cando chegou fixo moito dano. Sí, o que pasa é que, bueno, nos tamén creo que ás veces te marcas obxectivos e nos tiñamos moi claro o que queríamos facer
e hasta onde podíamos chegar, non? Non podíamos estar mirando se outras empresas ou outros tiñan moito máis potencial que nós, o sea, iso é a realidade, ninguén apostaba por nós, pero nós tiñamos claro que queríamos levar a cabo un proxecto de turismo, levábamos visitado moitas de os, e intentamos mercar terreos donde está a cooperativa, pero bueno, eso sempre son atrancos, e bueno, pois cando ves un sitio así, dices, que podemos facer nós? Pois olvidarnos do que os demais poden facer ou queiran, nós temos que ver cos pés na terra, pero tamén con ilusión e con hasta onde. E iso o que imos poñer. Que hai quen pon máis, pois non che vai a quedar nunca a dúbida de dicir, hombre, se puxera un pelín máis. Non sabemos todo o que podíamos dar. Eso que, esa duda creo que quedou nos outros lados. Entonces, bueno, pois contra todo pronóstico, pois nos fixemos coa propiedade, houve que seguir, invertindo moito, unha propiedade porque estaba moi deteriorada. Sí, pero que ten un potencial inmenso, non? Hoxe todos, bueno, hoxe e antes de hoxe xa hai tempo que todos os cooperativistas están todos contentos e celebrando esa decisión, non, supoño. Aínda que hubo un camiño que foi costoso. Un camiño duro. Claro. A ver, pero como en todo. Claro. Se ti invirtes non sei, unha vivenda, sabes que ao mellor non podes ir de teatro a fin de semana, de excursión, e ao mellor tampouco coller vacacións, e incluso, bueno, pois limitarse, non? Pero ao fin e ao cabo sabes que estás comprando un patrimonio tamén, e hoxe tes un respaldo detrás, entón respaldo que falla máis, vamos, que indudablemente... Nos vamos a facer un descansiño para ir á publicidade, pero antes, só unha referencia máis. Aparte de comprar Pazo de Ballón, adquirir Pazo de Ballón nun concurso xudicial, nunha subasta, ten unha finalidade, digamos que o que é a adega e a Sociedade de Pazo de Ballón ten unha parte social que vostedes aportan un 5% dos beneficios para o colectivo de drogodependientes con asistencia social, non? Sí, bueno, ten esa componente social. Sí, ten esa componente social que bueno, para nós é moi importante, non? E a parte dese 5% que se destina a programas de prevención e demais, pois hai un compromiso de unha serie de xornadas anuales para dar oportunidade de reinserción sociolaboral a persoas que estiveron xa bueno, pois con problemas. E bueno, iso é unha faceta que para nós é moi gratificante e que consideramos de gran valor e de gran importancia. Claro. Facemos si lle parece, señora Calvo, facemos un instantiño, nos vamos a publicidade e de momentos con patrocinadores volvemos un instante.